crece a diferencia entre as rentas do capital e as rentas do traballo, eso, pasado a números, podemos decir que en Galiza o 15% da poboación ingresa máis co 85% restante. Iso é así xa. Entón, claro, esa fractura, é dicir, a fractura que se produce dentro de toda a clase traballadora, xa por tramos, onde vemos que aqueles que teñen fundamentalmente responsabilidade dentro das empresas, que son os ingresos máis altos, se elevan, e dicir, e un executivo se cobra 75 veces o salario dos que menos ingresa, que son aqueles que cobran menos da mitad do salario mínimo, entón, iso empeza a ser moi escandaloso, pero empeza a ser algo que é consecuencia de determinadas políticas, non? Sobre todo desta política que ao largo destes últimos anos foi tan agresiva coa xente que cos asalariados de normais, coa xente cos asalariados, coa clase traballadora. Entón, cando nos decimos que este xeito tamén desvela que aquí de alguna maneira se vai instalando a pobreza e que iso se consolida, non o estamos dicindo de broma, estamos dicindo porque non hai recuperación nunha economía, e iso se está demostrando ao largo de todos estes anos, cando as rentas do traballo, que son as principais, os que activan o consumo, non poden animar o consumo precisamente. E hai que ter en conta que Galiza sempre, sabedes que hai unha especie de dogma desde o propio capital que de maneira moi persistente sempre o dicen que para ser competitivos hai que ter uns salarios competitivos, e salarios competitivos para eles son salarios baixos salarios. O caso galego, que é un paradigma de todo isto, é dicir, baixos salarios, porque podemos coller calquera referencia, os nosos salarios sempre son máis baixos que de todo o mundo, e a todos os efectos, e como podedes ver, para nós esa cualidade, o efecto de ter uns salarios máis baixos non os fixo nunca máis competitivos. Aquí o desemprego, as tasas de desemprego son moito máis elevadas, son máis altas que no Estado, sempre, pero foi non agora, é que sempre o foi. Entón, iso nunca nos axudou, e polo contrario, vemos que en aqueles lugares onde os salarios ou as rentas dos salarios son maiores, hai uns ingresos superiores dentro da clase traballadora, hai menos desemprego e hai unha economía máis pulsante. Iso é así, podemos coller o caso de Euskadi, o caso de Cataluña, o caso de Madrid, ou se nos vamos por países, podemos ver que en cada un dos países onde os salarios son máis elevados, hai un nivel de desemprego menor. E, por o contrario, naqueles países, o caso do Estado español, o caso de Grecia, o caso de Portugal, o caso de Italia, son precisamente os países, en aqueles lugares onde os salarios son máis baixos e a economía está máis deprimida, e as tasas de desemprego son maiores. Esa é a regla, esa é a ecuación que se produce aquí con todo isto. Entón, que hai culpables? É dicir, aquí hai actores que son os que provocan esta clase de pobreza e que xa ten unhas magnitudes para nós moi preocupantes, porque cando estamos falando de que o 30%, un de cada tres asalariados en Galiza cobra menos do salario mínimo interprofesional, estamos falando dunha situación depresiva, é dicir, dunha situación moi preocupante e de pobreza. A caída dos salarios é o primeiro cadro que tedes, e vedes que desde o ano 2009 os salarios en Galicia caeron un 2,7% de media. Despois vamos ver que non afectou igual a todas as clases traballadoras, a todos os tipos de salarios. Caen os salarios un 2,7% e reduces o número de asalariados un 15,5%. Decía, no Estado español a caída dos salarios ainda é maior, é dun 3,5%, pero despois veremos como tamén as diferencias entre as distintas comunidades son moi destacables. Adiantaba xa Antolín, en donde se reduce o salario e en que tipo de asalariados? Pois, redúcese o salario entre os asalariados que ingresaron menos da metade do salario mínimo interprofesional. É no único grupo donde se reduce o salario. E é precisamente neste grupo no único onde aumenta o número de asalariados. A consta de todos os demais grupos donde descende fortemente o número de asalariados.
De ahí que en la media este número globalmente o salario medio baixe, porque xa representa, como adiantaba él, o 18,7% da población asalariada en Galicia, cando no ano 2009 este grupo de asalariados con ingresos inferiores o salario mínimo era o 14%, é dicir, 4 puntos máis. 4 puntos máis, é dicir, un 18% e con salarios menores. Pola contra, aumenta o salario, a medida que aumenta o salario, a medida que vai aumentando o salario medio, sendo os que ingresan máis de 10 veces o salario mínimo interprofesional, donde máis aumenta o salario neste período. É moi ilustrativo, creo. No ano 2009 facían falta 65 traballadores do tramo inferior, equivalían a un traballador do tramo superior. 5 anos despois son 75 traballadores do tramo inferior equivale ao salario dun traballador do tramo superior. O sea que creemos que é suficientemente indicativo de como aumentaron as diferencias entre a clase asalariada en Galicia. Bueno, tampouco quero deixar pasar que isto o que ven é agravar outra diferencia que xa se viña consolidando desde antes da crisis e que se afondou neste período, que son as diferencias entre as rentas do traballo e as rentas do capital. Os asalariados viñeron perdendo participación na renda nacional antes da crisis e durante a crisis agudizouse. No ano 2009 representaba o 48% do Producto Interior Bruto a renta dos asalariados, agora representa o 44% a favor das rentas do capital, que pasaron de representar o 43,6% a un 45,5%. Estas diferencias, este aumento das desigualdades non afectou igual a toda a clase traballadora, efectivamente. Aí pódense dar moitas explicacións, pero hasta poden ser un pouco peligrosas, non? Por exemplo, a idade, que do que máis, ao mellor do que máis se coñece e tal, efectivamente, entre os máis novos, donde máis baixa o salario, e entre os máis novos, donde máis aumentou o paro tamén, pero a da baixada dos salarios é moi grave entre a población nova, ata o punto de que se tens máis de 55 anos, multiplicas por 4 o salario dun de menor de 25 anos. Pero nos, desde a CIC parece nos preocupante tamén este mensaxe así, porque parece que é un problema de idade e que a medida que te vas facendo vello isto se vai a solucionar. E nos consideramos que non. Simplemente afecta aos máis novos porque son os últimos en que se incorporaron ao mercado de traballo. Entón, as reformas laborales que se fixeron e que tiñan esta función están a cumprindo, non? Pero se calquera de nós, con máis de 40, vamos a decir, nos incorporamos ahora mismo ao mercado de traballo, a realidade sería a mesma. Co cual, efectivamente, son os máis novos os máis prexudicados, pero non pensemos que é un problema de mocedade, non? É un problema do mercado laboral como se estruturou, non? A rama da actividade na que traballas tamén ten importancia. Son as ramas onde os salarios medios son máis baixos no sector primario, en outros servicios sociais e de ocio. Bueno, aquí partían xa de salarios moi casi por debaixo ou en torno á media do salario medio galego. Nestas dúas ramas de actividade baixou o salario medio neste período e foron as únicas ramas de actividade onde aumentou o número de asalariados. O que sí é certo é que o tema do sexo, home ou muller, parece que se está mitigando, pero tamén volve a ser peligroso facer un análisis como o tema da mocedade. Non é que se as diferencias se reduciron levemente, estamos falando de pasar do 76,9% o salario da muller sobre home a un 78% dun punto, non? Pero esta amortiguación das diferencias non ven porque o salario das mulleres mellorara, sino porque empeorou menos co dos homes. E queda outro tema, que o tema das comunidades, que tamén nos chamou moito a atención como evolucionou o salario medio nas distintas comunidades. Decíamos ao principio que na media do Estado baixou un 3,5% o salario medio. As diferencias por comunidades son abismales, salvo Madrid, que se mantén, non lle afectou a crisis, está igual. Donde máis baixaron os salarios medios eran as comunidades que partían dun salario medio xa menor. É o caso de Andalucía, e é o caso de Extremadura, e é o caso de Murcia. As tres comunidades que partían de salarios medios menores é donde o salario medio baixou aínda máis, disparándose xa as diferencias que hai entre as comunidades.
E xa, bueno, con isto remato, como vedes, aumentan as diferencias entre os tramos de ingresos, aumentan as diferencias según a idade, aumentan as diferencias en función da rama da actividade e aumentan as diferencias entre as distintas comunidades.